As aventuras de Minchi. Ai, que calor! Ei, Minchi, Ai. estás nun deserto. Vaya. Sí, os meus donos puideron decidir ir ao Caribe, ou a Nova York, ou a Santa Comba. Pero non, estamos de excursión polo deserto do Sahara. Vaya. Genial, é un lugar moi interesante. Pero, Minchi, que fas nun deserto en bikini? En bikini. Sí? Un momento. Ai. Ai, carai, moito mellor así. Ás veces parece que a xente do deserto vai moi abrigada, pero non é así. Levan esa roupa para protexerse da calor e do efecto dos raios do sol. Pois, se vou estar máis tempo no deserto, vai ser mellor que investigue un pouco. Completamente de acordo. Investigamos. Sí, investigamos. O deserto. Os desertos son zonas do planeta onde chove moi pouco e vai moita calor. Sabedes que unha de cada 3 partes da superficie terrestre é de deserto? Ollo que tamén hai desertos fríos. Esta é a imaxe do deserto e vemos que a area pola acción do vento forma esta especie de montañas que reciben o nome de dunas. Animais típicos do deserto son, por exemplo, o camelo e a temida serpe do deserto. Aínda que poida parecer incrible, existen moitas especies de plantas capaces de sobrevivir nel. A maioría delas porque poden guardar auga no seu interior. A planta máis famosa do deserto é o cacto, que ten dentro un grande almacén de auga. O exterior está cheo de espiñas que o protexen dos seus depredadores. O lugar máis desexado do deserto é este, o oasis. Nel poderemos atopar auga e tamén pequenas vilas con xente. Ai, mira ti que ben se está aquí á sombra. Pero... isto que é? É unha jaima. Moi ben. É unha especie de tenda de campaña usada polos povos que viven no deserto. Ai, pois así fresquiña xa podo cantar. Genial. Sabías que nos desertos tamén hai música moi bonita da xente que vive ali? Sí. Area moi quente, é o deserto, e vaiche calor, completamente certo. Winchi, winchi, deserto de Minchi. Winchi, winchi, deserto de Minchi. Bebo auga, se corto un cacto, se teño sede, sigo camiñando. É o camelo, quen me vai guiando. Que alegría! O que estou vendo? É un oasis. Menos mal, estou morrendo. Area moi quente, é o deserto, e vaiche calor, completamente certo. Moi ben, Minchi. Deixote na túa jaima. Digo, na túa casiña do deserto. Sí,